O Boletín Oficial da provincia vén de publicar a concesión das axudas do PELPEMES para o fomento do emprego. Na comarca do Barbanza aprobáronse 52 solicitudes que suporán achegas próximas aos 600.000 euros para a creación ou mantemento de postos de traballo. As axudas á contratación de novo persoal financian o 70% dos custos laborais, incluindo salario e seguridade social, durante un período máximo de 12 meses. O contrato deberá formalizarse por unha duración mínima de 6 meses e o importe concedido está vinculado ao período subvencionable dentro da anualidade 2023, cun máximo de 15.000 euros por 12 meses. No que respecta ao mantemento e consolidación dos cadros e persoal, a Deputación financia o 50% dos custes estimados cun límite de 11 meses polo mantemento durante 12 meses dun contrato indefinido á xornada completa. En total, a Deputación investirá 5,5 millóns de euros neste programa que mellorará a situación e estabilidade laboral de 544 persoas. 326 serán novas contratacións, mentres que o resto, 218, consolidarán o seu posto de traballo cun contrato indefinido.